retirada, pois aí tedes un pouco e se ve interesante o emplazamento do campo, non? Que tiña aproximadamente uns 2 km por 1 km de ancho, non? E despois tamén hai lugares como este da maternidade de Elna, que tamén están preservados neste sentido mesmo que estamos falando, e algúns outros traballos se están facendo tamén en torno a outros campos, como pode ser o campo Ribesaltes e outros proxectos que tamén están subindo, pero todos eles moi recentes. E nada máis, moitas gracias por a vosa parte. Parece ben, pois abrimos un momento o que vos queirades para comentar, para preguntar, para o que a vos apetece. Sí, mira, Antonio. Sí. Como tú falaches do exilio posterior, eu non fui exiliada, pero viví. Pois quería dicir unha cousa, é que cando chegamos a Toulouse no ano 1971, en o que da Bonner, bueno, Merci Cristina, das que fez un lugar, non sei, había alrededor de 70.000 exiliados no departamento de Antigua. E o que sí é certo é que, en primeiro lugar, ese exilio servía para o novo exilio que chegaba, é dicir, para presentarse á policía e conseguir a carta a través da ofra de refugiado, é dicir, eran esas redes de exiliados que nos presentaban os novos exiliados, perdón, os novos refugiados ante a policía francesa, que a documentación que a veces podían sacar de aquí ou a veces non, porque o Tribunal de Orden Público, algúns non chegaran ao Tribunal de Orden Público, simplemente foron torturados. Primeira cuestión. E segunda cuestión, é evidente que na cidade de Toulouse, Pau, Tarbes, Montauban e Carcassonne, era tal a forza do exilio que a xente que ali chegaba tiña unha acollida tanto a nivel universitario como a nivel de traballo como a nivel de vida cotidiana, que formaba parte dese Ronsel que nacera no 36 e 39, sobre todo no 39, non? E do traballo que toda esa xente fixo non só na liberación, sino na reconstrucción económica desa zona. Porque é verdad que moitas familias sacaron dos campos a xente porque necesitaban xente para traballar, entre outras cousas cando empezou a guerra, moitas mulleres traballaron. E tamén é verdade que nos anos 70 hasta 76, que foi cando eu estuve en Madrid, a maior parte, unha parte importante, por exemplo, a actividade económica toulousana estaba vinculada a exiliados, o mercado, zapateiros, sastres, a cantidad enorme de oficios, máis na universidade unha parte do profesorado. E logo outra cousa que quero citar aquí, que nunca se fala dela, é que en Toulouse, bueno, non se falou, xa o dixen varias veces, o mundo da retirada e dos campos non se falaba, ni siquiera no entorno familiar, pero é verdad que Federica Moseni unha vez, que deu unha conferencia sobre todo Teresa Rebull, falou de algo que nunca se fala, que son les cyclistes. Les cyclistes eran as mulleres que formaran parte do grupo de mulleres libertarias, dos grupos de mulleres libertarias, que en colaboración con Le Maquis, Le Maquisard, levaban en bicicleta moi ben peinadas e arregladas, se los contaban con tupé, con zapatos de topolino, levaban parte do material explosivos, o que era non a carga forte, sino os detonadores, e as cartas, etc., que unían a todas as redes de Maquisard no sur, nos actos da resistencia, de facer saltar pontes, é dicir, de actos estratégicos para que as tropas alemanas non avanzaran. Que normalmente se fala da nova, etc., pero de todas estas mulleres, que eran mulleres preparadas militarmente na loita de resistencia e na loita do frente, sobre todo na área de Aragón e Cataluña, que foi onde tuveron máis forza, e que eran as que iban nas bicicletas, e que todas levaban o cianuro, todas levaban veneno para que, en caso de que pasara calquera cousa, non tuviera que pasar. Moitas gracias. Moitas gracias a ti. E repito, eu non fui exiliada,
Simplemente, bueno, por razóns de libertad e de amor, vivir en todos. Mais? Sí, mira, eu queria saber se existe algún traballo sobre as casas particulares de acollida que houve a distribución por Francia. Eu teño unha experiencia de familiar tamén que viví eso. Me acordo de explicar un pouco que apareceron nas landas, cuatro curiosos pequeninos. Sí, a ver, hai, o sea, vamos a ver, sobre este tema hai unha bibliografía moi amplia, pero relativamente pouco coñecida, porque son ser traballos moi particulares feitos a nivel de investigacións concretas, non? Pois hai unha cuestión importante, e é que o que se traballou no caso da perspectiva española, non? Non está directamente conectado co que se traballou tamén na perspectiva francesa. Non, hai moitos traballos que teñen en conta testemunhos, experiencias, pois eu cando facía referencia esta de que hai exemplos de persoas que acolleron, non? Falando un pouco desto da imaxe, a imaxe memorial preponderante, unha imaxe pois, moi negativa, non? Que se expresa aquí na memoria, no recordo, justificadamente negativa en moitos casos. Pero claro, despois tamén hai moitos testemunhos destas experiencias de acollida, estas experiencias de solidaridade que inclúen iso, non? Familias particulares que fixeron un pouco, ampararon, por así dicilo, o que é as persoas refugiadas. Entón, agora mesmo non recordo, pero sí que está escrito en algún sitio porque o lín, non? E lín varias referencias sobre isto. De feito, algunhas das entrevistas que temos en Nomes falan de experiencias deste tipo, de proteccións de particulares, de familias, o mellor períodos curtos, pero sí pasar un período con unha familia, ou tamén, logo tamén en casos xeográficamente moi diversos, non? Porque isto é outra idea importante, non? Antes se facía referencia, facía Cristín, como chegamos do Mediterráneo a Normandía, e agora estamos falando das landas. E que realmente o fenómeno, aínda que partiu dunha realidade moi concreta, que foi a da fronteira, esa zona fronteiriza que víamos aí no mapa, tivo un efecto e unha extensión por todo o territorio francés. Pois antes estábamos falando dos traballadores que estiveron bastantes meses na liña Maginot, outros que estiveron na rexión do Loira, despois cando houve a ocupación nazi, outros que estiveron na zona toda atlántica participando na fortaleza. A extensión un pouco do que os efectos, por así decirlo, do estudio, e por eso hai referencias parciais en artigos locais, en moitos sitios, etc. Pero sí, hai documentación e hai información sobre iso. Quizás falta, o mellor, un libro ou unha obra que lle dé unha forma completa. Penso eu, non? Podo añadir algo. Hai un libro, bueno, é unha novela que recomendo para quen le guste a literatura francesa, de Bernard Clavel, titulado El Español. Eso é a historia do español que chega e que traballa nunha granxa e como é tratado e todo eso. O sea, para unha referencia, non sei se yo non lembro con él. Bueno, pues unha novela moi ilustrada, novelada, pero que conta unha realidade, creo, non? Sí, supongo que sí. Bueno, Genevieve é a miña compañeira de sección. Español de la marca. Eu só queria dicir unha cousa abundando no que xa explicou Antonio, e é que todo isto está moito máis presente, bueno, xa non o fixo moi presente, non? Pero todo isto está moito máis presente ainda do que podemos imaginar. Non hai moito tempo, unhas últimas entrevistas que fixemos ya comigo, a unha persona que ainda debe de vivir, que era un neno que vive en Cambre, que aquí ao lado, curmán de un profesor de universidade que era noso, e que pasou cos nenos orfos. A súa narración da retirada é espectacular. Espectacular entre outras cousas porque é o que se encarga, bueno, explica como tiran os coches, como teñen que pasar a pé, como el vais a recoller a comida que queda,
Claro, alguén lle pregunta na entrevista, creo que fun eu, ¿no? Dixendo de mí, ¿no? Si era para él, e casi se me enfada, claro. Non había nada para él, era todo para todos, ¿no? Pero explica así con... E, bueno, a súa vida foi un fotógrafo en Francia, que era un neno que pasou a Francia, e ele foi fotógrafo toda a vida, e recupera justamente a memoria, bueno, pues porque lle fan recuperar hoxe en día, ¿no? Respecto de todo aquilo que ten moi presente, ten fotos tamén, e ten, sobre todo unha memoria moi potente. E que a veces creo que é unha cousa, bueno, que era dos nosos pais, dos nosos avós, o pai tamén a meu avó tamén que está por ali no 40, ¿no? Pero que non, que é moito máis, se está aquí ao lado, ¿no? Non está ao lado como as películas de Hollywood que nos falan de outro tipo de campos de concentración e sobre todo non temos políticas de memoria que nos permitan, por decirlo de unha forma simple, funcionaba moito máis eficientemente a Cruz Vermella naquel momento, con estas testimonias que estamos contando, que hoxe a nosa capacidade para ter unha política de memoria ou de, digamos, de recordo, ou de coñecemento do pasado. Nos somos historiadores e sabemos o traballo que nos cuesta recopilar todo isto. E, bueno, tamén convén decirlo porque non é doado. É posible. Máis cousas. Pensei que alguén ia preguntar, falando disto que se comentaba, ¿no? Das políticas de memoria, pois por iso precisamente, as dificultades de encaixar todo isto, ¿no? nas políticas de memoria, que creo que é moi chamativo e, bueno, expliquei un pouco ao final, ¿no? Que sexa moi difícil de encaixar no caso español, eso xa non lle sorprende a ninguén porque forma parte un pouco de toda esta conflictividade en torno á memoria do 36, da Guerra Civil, etc. Pero tamén é chamativo que tiveses problemas de encaixe na propia memoria francesa, non? Entón, bueno, eso sí que nos pode facer reflexionar que ás veces nos cubrimos con unha especie de marco de excepcionalidade, non? É dicir que, bueno, o que pasa aquí non pasa en ningún sitio, que non é exactamente así, porque si pasa en moitos outros sitios. A Francia tivo moitísimos problemas para poder encaixar períodos concretos da súa historia, como foi o réxime de Vichy. E bueno, e iso é algo que non é tan pasado no tempo, cando se empezou a tratar ese tema públicamente. E tamén digo isto de quitarnos ese manto de excepcionalidade porque tamén ás veces parece como que nos negamos a conectar o que pasou aquí co resto de realidades circundantes, non? E ao final, por iso quixen empezar un pouco con esta idea, non? Que o fenómeno da retirada non deixa de ser un fenómeno máis, pero dos máis importantes, pero un fenómeno máis de todos eses grandes desplazamentos de poboación que teñen lugar alrededor do que son os grandes conflictos europeos e é que todos estes refugiados españoles ao final acabaron sendo involucrados en todo isto, non? Entón, hai unha cuestión aí interesante, non? Como o propio réxime de Franco nas súas políticas de memoria en relación con estas cuestións intentou, na medida do posible, por así dicirlo, expulsar estas persoas, expulsar as súas memorias do que era a memoria española, non? Convertila en parte dunha memoria allea, non? Como se iso non formase parte do que é a memoria do propio a memoria de España, non? E agora, moi recentemente, vemos un encaixe, unha solución destes problemas con cuestións moi chamativas como a visita do presidente do goberno español, que se acaba de producir agora. Por primeira vez. Por primeira vez, porque a única persoa que estivera antes, que foi unha visita que se deu en 2015 de Zapatero, pero xa era expresidente, que foi a tumba de Azaña, pero non se dera un acontecemento dese tipo. E iso, que é algo que sí que nos invita a todos e a todas, creo, a reflexionar, ¿no? Sobre como un non quere recoñecer como propia unha historia que non deixa de ser. También lo que quería era agradecimiento de poder colaborar también en esta charla y en dar a conocer este campo, sobre todo su
traballo de fondo do grupo, porque é moi importante por esa historia turbulenta que vivo en Europa e que ainda quedan testemunhas que estas a seus recordos quedan reflexados, que a tecnoloxía de hoxe permite conservarlos e manterlos para que se transpiren a outras xeracións, que aquí hai tamén xente nova, os estudantes. É moi importante que as realidades mantéñense vivas, ¿no? Que non se esquecen, que se poida aprender de algún xeito e poder comparar, e por eso creo que é moi valioso que pasedes vos, e tamén agradecería a Cristín por aportar a súa testemunho persoal, que encarna que sempre nas súas intervención, que non quero dicir que é unha historia longa, pero é unha historia moi importante e que está no presente, no? Que sin a historia, sin coñecemento da historia non poderíamos interpretar no presente. Moitas veces as persoas que deciden mal e poden perxudicar o seu voto, por exemplo, non? A un partido ou outro, precisamente por o descoñecemento destas realidades. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, adiante, sí, por suposto. Creo que se podía acabar con un poema que escribiu un presidente do campo de San Ciprián. Meu primo e eu tivemos un tío que estivo ali, en San Ciprián. Era Un poquinho máis alto, Antón, porque sempre que temos edad... un poquinho máis alto, porque non te perdemos. Meu primo e eu tivemos un tío que estivo internado en San Ciprián. Ele era estudante en Madrid cando estalou a guerra, entonces se movilizaron, foi artilleiro e acabou de tenente coronel. Bueno, saliu nunha desas columnas que pasaron por ali e cerraron ali en San Ciprián. Hai moitos anos andei buscando por internet no Google, daquela non sei se había Google ou non, Leonardo Santamarina e San Ciprián, e apareceu o meu tío Leonardo ali dando unha conferencia sobre Machado no campo de San Ciprián. Eu se volvín a ver, a ver se atopo a referencia do meu tío. Non atopei, pero atopei outra cousa. Atopei un señor que estaba ali refugiado naquele campo e que o 2 de febreiro do 39, no campo de concentración de San Ciprián, lle dedica un poema ao meu tío Leonardo. O noso tío Leonardo, que era tío de Pepe dele. Bueno, como despois non vamos continuar, quero dicir que este tío meu ali no campo, tennos falado moitas veces do que pasaba no campo de San Ciprián. Daban clases, ele daba clase de francés a outros refugiados, deu desde logo unha conferencia sobre Machado, porque encontrei ali nun dos periódicos que publicaban no campo, que tiñan tamén publicacións. E o que dicía desde a axuda que recibían de xente tamén non ten contado. De feito, tivo unha moza en Francia que hasta se chamaba Solange, acórdome incluso da nome que tiña, e que lle pasaba comida, claro, porque debían pasar unha fame atroz ali nos campos aqueles. Bueno, pues, leo o poema e así vale para que deixades un pouco cal era o ambiente. Hoxe ven no de Galicia un artigo de Salgado sobre San Ciprián, non sei se o lestes. Bueno, unha das... eu creo que estivo ali tamén Dieste, que estaba ali, que foi un relato deso. Unha das cousas que nos contábamos aquí era o horroroso que eran as letrinas. Hoxe fala das letrinas tamén no campo no Salgado. E aquí no poema tamén se fala das letrinas. O poema di así: Noche de febrero, campo de San Ciprián. En el cielo plomo y en los monigotes que ofician de esbirros, frío, sueño y hielo. 100.000 hombres bravos, culpables de haber defendido a su patria contra bandoleros y contra tiranos, hunden su osamenta de carnes sarnosas, comidos de hambre y de piojos, en la húmeda arena costera de este horrible ángulo del Mediterráneo. En los Pirineos aúllan ferozmente las lobas en celo de la tramontana desatada y brava, por frío ese, ¿no? Y una cuchillada de oro y fuego desgarra de pronto las nubes y se escucha un formidable trueno en la lúgubre noche. En el fondo sucio de miles de embudos
Bajo los harapos de 100.000 parias hay temblores de fiebre y de rabia y se alza un tumulto imprecante de lamentos, blasfemias e insultos. Los tuberculosos sienten desgajarse sus pulmones rotos. E igual que una tromba ululante de finos puñales, acuchilla la carne harapienta de la piara hambrienta, la lluvia implacable que a cántaros cae. ¿Y qué hemos hecho nosotros para merecer tal trato? Me interpela un compañero, en ira y agua empapado, defender la dignidad humana. Pienso tiritando en mi húmeda manta, mas no se lo digo. La filosofía no es prenda de abrigo, cabe a las orillas del mar borrascoso, visión repugnante de inmensas letrinas desfilan corriendo, cual fantasmas locos a unas cuantas millas de esta gusanera, allá en Monte Carlo, los grandes vampiros internacionales hacen su lujuria de ricosos faunos, en 100 bacanales con caras y hermosas etaigas cargadas de perlas. ¿Y qué han hecho estos señores, me pregunto, para vivir como dioses de este mundo? Mas mi interrogante se lo lleva al aire. Continúa la lluvia incesante, torturando los cuerpos helados con el suplicio lento e interminable de sus furiosos alfilerazos. Y cuando al fin cesa al amanecer, teñidas las nubes de roja vergüenza, comienza el desfile macabro de las parihuelas con las pobres víctimas de la noche cruel. En Coyure, un pueblo cercano, agoniza el poeta Machado, y la prensa de orden nos sigue escupiendo, cobarde, injurias atroces. Sobre un barracón ondea gallarda, como celestina de tantas infamias, la vieja y gloriosa bandera de la Marsellesa y la Convención, y un soldado viejo de la anterior guerra, ante este indignante espectáculo, lanza un salivazo de desprecio y la palabrota maloliente y tosca de ira y dolor del último bravo de Waterloo. Este aplauso para el lector, pero también es claro. Pois, alguna cousiña máis? Hay que pensar aquí. Así. Bueno. Aquí y así. Bueno, pues, muchas gracias.